Sempre en Galiza. Un idioma non nasce pola vontade xenial dun grupo de homes, nasce pola predisposición psicolóxica dun pobo que, en condicións históricas favorables, crea unha cultura e a súa correspondente maneira de expresión, porque un idioma é o corpo sensible dunha cultura, e todo atentado á lingua peculiar dun pobo representa un atentado á súa cultura peculiar. Mais os povos teñen unha forza máxica, invulnerable, e por iso as nacións asoballadas poden verse privadas do seu poder creador, ou poden convertirse en parásitos da cultura dominante, pero endexamais se deixan asimilar. O problema do idioma en Galiza é, pois, un problema de dignidade e liberdade, pero máis que nada é un problema de cultura. Estamos fartos desa cultura esterilizada que nos fan mamar por biberón. Nós queremos mamar a cultura na propia teta. Pedimos garantías legais para o desenrolo natural do noso espírito, porque queremos volver a presentarnos dignamente no mundo, levando nas mans o ouro da nosa cultura, sabiduría manifestada, para ofrecerlo ao acervo espiritual da humanidade.